A Mancomunidade do Salnés continúa formando os seus participantes do Plan Integrado de Emprego nunha ampla variedade de cursos formativos. Este abanico engloba tanto sectores tradicionais como novas tecnoloxías cun mesmo obxectivo, conseguir a inserción laboral dos participantes. Nesta ocasión, 10 alumnos fórmanse no sector da soldadura. Se trata dun nicho onde hai moita demanda de man de obra. Onde estábamos falando con Mariano de que ten un listado de empresas no que precisan man de obra, porque non solamente hai esta parte, de formación, sino que logo tamén fan prácticas nas empresas e, polas edicións anteriores, sabemos que a maior parte dos alumnos poden acceder ao mercado laboral, que é fundamentalmente do que se trata. O curso realízase en Meaño na empresa Censol. Nesta vila, a oferta de persoal cualificado é moi demandada. Podes observar que son grupos bastante numerosos, no que pouco a pouco se vai insertando tamén o mundo femenino. E o obxectivo é, claro, formar persoas nun sector, que neste caso é de soldadura, en diferentes técnicas de soldadura, que ten unha alta capacidade de inserción no mundo laboral. Esa é a finalidade, formar e insertar. Durante 80 horas, os e as participantes adquirirán os coñecementos necesarios para traballar no sector da soldadura. Da enseñanza, aquí o que se lle aprende, en principio, son as cousas básicas, porque, claro, o curso non é de moita duración, entonces, para que teñan a destreza de coñecemento de máquina, de maquinaria, a coñecemento de electrodos, tres tipos de máquinas, que poden ser a MIG, TIG e electrodo, revestido. Para os participantes, é unha oportunidade para formarse nun campo de difícil acceso. Nesta ocasión hai 5 mulleres, o que é unha mostra máis da incursión femenina neste sector. É un mundo que non conocía e me chamou a atención sempre bastante. É, unha oportunidade moi boa e quixen aproveitala e aquí estou. La verdad es que sí, me gustan todos los sectores, la verdad. Aún me queda mucho por dar, ¿no? Pero me encanta. Unha vez rematada a formación, os participantes recibirán un diploma que homologa os seus coñecementos como soldadores de nivel 2 en distintos procesos.